agora, pois, con moita alegría de ter recuperado xa a normalidade, pois presentamos estes 20 encontros. Está o teléfono sonando bien. Y nada, como xa prometimos daquela, os 20 os íamos celebrar como correspondía, tirando a casa pola ventá, e o programa que presentamos este ano, pois así o constata, non? É un programa de primeiro nivel, produto de José, que é o alma mater. A él non lle gusta que se diga que é o alma mater dos encontros, pero é así, isto non podería ser o que é sen él. E pola miña parte, pois nada, animar a toda a comunidade educativa, tanto dos centros de primaria como de secundaria, en participar. A temática deste ano é unha temática que é moi centrada naqueles nenos e alumnos que teñen problemas co aprendizaxe, non só a nivel educativo, sino tamén en todos os ámbitos da vida. E tamén os encontros non son só para docentes ou para alumnados, senón tamén para as persoas que teñan inquietudes por todo o que é a neurociencia, a educación, a aprendizaxe. E creo que todos podemos sacar alguna lección destas seis conferencias que temos preparada para elo, e polo tanto non me queda máis que animar a participación. Non me cabe dúbida de que van ser un éxito, como xa o levan sendo durante estes 19 anos que levamos celebrando.